A Garda Civil desartellou un punto de venda de drogas na Pobra. Foi no marco da denominada Operación Lagapete. O operativo realizado saldouse coa detención de 2 persoas e incautación de gran cantidade de sustancias estupefacientes, cun valor total no mercado duns 1.300 euros. Trátase dun home e dunha muller que son parella, de 53 e 51 anos respectivamente, aos que se lles acusa dun delito de tráfico de drogas. A operación foi froito das investigacións realizadas nas últimas semanas e que propiciou tamén varios comisos a persoas que acudían ao domicilio dos detidos a comprar sustancias estupefacientes, razón pola que tamén foron denunciados. A Garda Civil dá por desartellado este punto importante de venda e distribución de droga na localidade. Os 2 detidos xa foron postos a disposición xudicial no xulgado de instrución número 2 de Ribeira.